Teño unha man que esgarra e suda as paredes dos retretes. Sentencia, nos fallados dunha idea, nas túas propias mans, nos meus ollos, ou na velocidade da extrema dun silencio. A man non ven dun brazo que dá nun cóbado, pero axexa, no extremo dos meus ollos as túas vidas, fora de mí, un rosario de espantos e arrebatos que exploraría, como fozarían os meus dedos nos baúis dos esquecidos. E esa man, insólita e aprendida, camiña só a un tempo, en mundos intocables, en miserias corporais que apartas, como a do teu seu fillos. Conmigo, e os despoxos de vos, nace a historia, en min. Así, aquí. Non me sei se non me trato aquí. Non me sei se non te trato aquí. Non te sei se non me trato aquí. No ano 88, 1988, cando ten lugar, cando se realiza este recital, éramos todos obviamente moito máis novos. No meu caso concreto, pois era un profesor recente que acababa de chegar ao centro no ano anterior, e realmente estaba encantado polo centro, polo lugar, polo tipo de docencia, que reúne a esas persoas. Non esquezamos que estaba Ramiro Fonte, Xavier Rodríguez Baixeras, Román Raña, e a propia Xela Arias, e justamente este ambiente de época reunido a través dun proxecto estético, literario, que era a xeración dos 80, non? Quen promove ese recital considera que, naturalmente, entre os poetas de Vigo ten que estar Xela Arias, que é absolutamente lógico. Xela publicara no ano 86 o seu primeiro libro, Denuncia do Equilibrio. Xela estaba xa na sociedade literaria. Pois sí, traela era absolutamente, diríamos, casi un síntoma de actualidade, non? É dicir, imos recitar aquí unha serie de autores. Eu estou en calidade de presentador, pero realmente non participo, e o resto dos convidados pois son poetas desa xeración, é dicir, co cal, obviamente, a presenza de Xela é moi determinante, que é dicir, é determinante nese sentido, no sentido de que está envolta e ela asume e acepta estar envolta nese veo de grupo, non? Que sería o grupo dos poetas de Vigo, desa época, dos poetas novos de Vigo. Así. Temos que ter en conta tamén a época. E esa é unha época, diríamos, a época da transición, na que realmente había como unha especie de subida que tiña moito que ver coa chegada das liberdades, coa promoción do galego, da cultura galega. Víamos a ditadura e tiñamos un entusiasmo enorme e unha enorme esperanza na normalización do galego, na recuperación de liberdades, bueno, a famosa movida dos 80, que sempre se vende como unha especie de proceso de marketing centrado fundamentalmente na música. Foi moito máis que a música, foi moito máis que os Resentidos, foi moito máis que o Movimento Atlántico de Pintura. Estábamos nós tamén, estábamos poetas dos 80. A ver, eu xa non estaba no Instituto todavía no 88, cando o recital de Xela marcharan. Penso que no 86 xa estaba con Compostela dando aulas na Facultade de Dereito, pero supoño que o ambiente era moi semellante ao que dixeu atrás nos anos 80. É dicir, a pesar de que era un instituto que estaba nun barrio obreiro, viñamos moitos alumnos do centro. Todavía non estaban nin o Rou, nin os Rosales. E había unha mestura de xente de orixes bastante diversas.
Eran anos complicados, son os 80 por esta serie de temáticas, estéis naquele momento nun barrio complicado, pero no centro había unha efervescencia cultural impresionante. Había un grupo de teatro, había obradoiros. Eu lembrome de ter acudido a un recital de Raimo, o cantautor catalán no propio centro. Había profesores, eu tive de profesora Manolo Vilanova, o poeta, ou a Irene, é dicir, que había un fervedoiro cultural importante que todavía debía ser resón dos anos da transición. E normalmente se vehiculaba, articulaba a través da lingua galega. Temos que ter en conta, ademais, que este centro era, nese momento, un centro, de alguma maneira, emblemático, porque nel, ao longo das últimas décadas, se foran dando cita unha serie de profesores que, aparte de ser profesores, pois eran tamén escritores. Os profesores eran boísimos e para min, cando cheguei ali, a cultura estaba asociada á lingua galega. Eu viña dunha escola pequena tamén do barrio, onde daba aulas Antonio García Teijeiro, e entón tamén éramos todos castelanfalantes, pero a cultura desenvolvíase sempre en galego. Que ese recital, xunto con outros feitos en institutos, feitos por exemplo no Festival de Poesía do Condado, e en diversas sedes, eran síntomas de que nós tiñamos vontade de actuación pública, tiñamos unha clara vontade de intervención. Eu creo que nese momento o alumnado que tiñamos era, por un lado, moi receptivo, no sentido de que nós éramos moi novos e, de alguma maneira, o tipo de contacto que tiñamos docente era moi distinto do que podamos experimentar agora, que xa temos moitos máis anos, non? E entón hai unha distancia xa xeracional que ás veces non consegue salvar, pero naquele momento diríamos que o contacto era prácticamente inmediato. Non ten nada que ver aqueles tempos con estes. Nos latábamos clase, o centro tiña as aulas, as portas abertas, entrabas, saías, a relación cos profesores era moito máis próxima, incluso se podía ver como políticamente incorrecta. Os que molaban falaban en galego, os que eran persoeiros, non? Que tiñan como capacidade de liderazgo, como... Quero dicir, para min era como unha distinción, era... Non sei, os outros eran un pouco máis a masa, amor. Había uns que me gustaban, claro, pero é que esa xente era... Para min iso fixo que, de certa maneira, vencellara completamente a cultura coa lingua e que... E claro, animáronme a cambiar de lingua. A unidade componse da desorde. Desordénome, amor, e dou co punto único do centro dos abrazos. Abrazo a desorde das ideas e sei que a unidade se compón. A unidade componse da desorde. Galego colleu a Covidia, está na UCI entubada e leva 3 meses na UCI a piques de morrer. É un auténtico desastre. Pero absoluto e totalmente. Imos cara a nosa extinción. Que hai moitísimo prexuízo, sobre todo nos nenos, nos rapaces de primeiro da ESO. De feito, estes anos trouxemos alguén para falar dos prexuízos lingüísticos, porque pasan os anos e vexo o mesmo. Os nenos cara ao galego, pois o ven como algo que non lles fai falta, unha lingua que non necesitan, non precisan, vena afastada, a lingua de hai anos, dos avós, iso que se perde, ese elo xeracional. Hai nenos, de feito, que van aos primeiros cursos de primaria, que o mellor son galegofalantes na casa, e xa en unha semana ou dúas acaban desgaleguizándose. Hai rapazada que
que crece e non ten absolutamente ningún tipo de contacto nin co galego, nin coa cultura galega. Non hai produtos para eles, non hai absolutamente nada. Podes trasplantalos, que non van notar ninguna diferenza. É como que daquela, cando eu estudei, sabíamos galego porque estaba no noso ambiente, estaba no aire, e agora transmitir o galego é algo que exixe un esforzo colectivo moi grande. Non é algo que se produza dunha maneira natural como se debería transmitir unha lingua. Eu creo que basicamente iso hai que velo en termos políticos, é dicir, e históricos. É dicir, o feito de que un país perda o 90% dos seus falantes en idioma propio nun espazo de tempo que anda alrededor dos 100 anos é moi sistemático. É dicir, iso non acontece así porque sí. É dicir, aí realmente hai un proxecto detrás, hai unha idea de política, non? En canto ao proceso de normalización do idioma, é evidente que o decreto, o trilingüismo, non? Me parece que se chama así, eso que inventou a Xunta do PP, foi enormemente perjudicial. Creo que foi enormemente perjudicial e que onte saía un informe, ademais, no periódico que procede da Real Academia Galega, nada sospeitosa, onde se di que a pérdida de falantes ten moito que ver coa vontade política, moito que ver. E que a salvación desas esferas, dese tramo de idade, pues, está en gran medida no ensino. Levo prácticamente 15 anos ando a charlas por centros de ensino de toda Galicia e a de Leiva foi brutal. Antes notabas moitas diferencias entre os centros de ensino das vilas e os das cidades. Nos centros de ensino das vilas todavía falase o galego, os rapaces son capaces de expresarse en galego. Nas cidades é territorio comanche, Coruña, Vigo, etc. E nos últimos anos, xa nas vilas, pesca hai rapaces de 13-14 anos que son incapaces de articular unha pregunta en galego. E teñen que estar as profes ali de galego. Estamos en clase de galego, as preguntas en galego. E fan unhas preguntas que é unha castrapada e teñen moitas dificultades para expresarse en galego. E para lelo o mesmo, un vocabulario super reducido. E logo a capacidade de expresión. Eu lembro cando nos dábamos clase aquí, estábamos ainda empezando con este proceso. Pero, por exemplo, xa nos 90 e nos 2000, no Instituto da Guía había un 50%, polo menos, de clases en galego e outro 50% en castelán. Si non máis en galego. E agora, faltan menos datos, pero creo que eso foi para atrás, o uso do idioma. Vexo o profesorado que non se implica moito no sentido de que, non hai actividade cultural o activismo que había na época dos 80 que viviron eles. Agora vexo como que vimos ou se ven a dar as clases e ímonos para casa. Non hai, claro, algo que de envexar esa situación que teñan eles, máis de contacto entre nós. E a nivel lingüístico, na súa época tamén había un compromiso coa lingua, coa cultura, e agora vexo como máis apatía. De feito, temos un número de materias que hai que dar en galego, e incluso algunha, penso que se dá en castelán. Fixos ademais unha identificación diabólica de falante de galego nacionalismo, votante do Bloque, que son un rollo diabólico que ainda encima vai en contra máis da lingua todavía. É fundamental o traballo de cada profesor na aula. E é fundamental que houvese un proxecto, un programa interdisciplinar ou transversal, como se chame, para que o galego se faga necesario na aula e nos pasillos e nas relacións de rúa e tal. Entón, teñen que darlle a cabeza ás persoas que están no mundo dos procesos de normalización lingüística do galego, profesores, axentes culturais de todo tipo. E aí ten que haber mecanismos, non?
que potencien ese tipo de... Eso, facer necesario o uso do idioma. É o que nos identifica como país e a lingua. Se non tivésemos unha lingua propia, pois estaríamos absorbidos pola cultura en castelán, que realmente aínda o estamos. Habería que empezar a traballar cos presuizos lingüísticos no alumnado e logo pois facerlles ver que é importante pois manter a lingua, que forma parte do noso patrimonio, vamos, que é algo que hai que conservar. Tamén é responsabilidade das políticas culturais desta Xunta, evidentemente. É dicir, non tes que atraer a mocidade ao galego, tes que levar ao galego onde está a mocidade. Probablemente o que haxa que buscar son os referentes culturais de xente moza que hoxe actúan, que hoxe funcionan, diríamos, e que hoxe son referentes para a mocidade. Quenes son? Non o sei, pero habería que partir de aí. Quenes son os referentes da cultura? A mellor non son poetas, a mellor son outra cousa, son cantantes, son músicos, son, non sei. Buscar eses referentes e traeros aos institutos. Por exemplo, levamos anos facendo as regueifas, os obradoiros de regueifas. Encantan, participan. Bueno, pois penso que iso, hai que buscar outros medios para conectar. Que conste que nos últimos tempos, coas redes sociais, o TikTok, o YouTuber, empeza a verse unha pequena xeración de rapaces que fan TikToks e YouTubes en galego, hai un movimento aí moi tal, pero claro, sigue sendo minoritario en relación donde está a maioría da mocidade galego e os youtubers que siguen sobre todo os gamers, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, que é moi complexo. Como está a cultura en Galiza hoxe a nivel de todo o país? Pois está centrada no gallás. Aí se están gastando toda a pasta. Entón non queda diñeiro para bibliotecas, non queda diñeiro para institutos, etcétera, non? Entre a preguiza de moitos, as institucións, o noso goberno que está en contra da nosa propia lingua do noso propio país, é moi complicado. Política. Eu non son tan pesimista ao respecto, non? É dicir, eu creo que se pode perfectamente volver a darlle a volta á situación, non? Non querería caer de ti, como hoxe. No meu corpo xuntanse as túas mans facendo historia. As miñas inclinan nas túas costas os abrazos desde a infancia. Agora nós, corpo que añoraba cando morríamos, de cada vez. Ela, pois, é unha poeta a mis distinta. E, por exemplo, era un pouco reticente cando lle deron cando lle concederon, diríamos, o Día das Letras Galegas. Non estaba eu moi convencido. E de feito, empecé a relela e cheguei á conclusión de que sí. É dicir, que realmente os que estábamos enchidos dun certo prexuízo con respecto á súa obra e a súa dimensión, diríamos, como figura cultural e literaria, éramos nós. Foi unha descoberta tardía. Logo, claro, como lector de literatura galega, lina e todo iso. Desde logo unha figura sendo unha muller, o tipo de poesía que facía, o próxima que nos queda. Pareceme de xustiza completamente, pareceme unha persoa que ten unha calidade como para ser reivindicada como un símbolo da nosa cultura. Que sexa unha muller igual de algo que en outro momento podía ter botado para atrás, pero creo que agora que chegou un momento de que es algo sí que nese sentido que está cambiando, que sí que se nota como que conseguimos visibilizar o sesgo de xénero e que sí que se comeza a ter en conta en determinados eidos e creo que xera áreas que o merece. E agora, pois, o feito de que está todo cambiando e de que, bueno, hai máis protagonismo das mulleres tamén é importante que Xela este aí, que lle dediquen ao Día das Letras Galegas. E, bueno, é que a súa obra tamén me parece que o merece. A pesar de que morreu, e para nós a súa desaparición foi violenta e foi un drama e unha enorme tristura, agora estamos recuperando a imaxe da persona que sempre foi nova e que nos dá unha imaxe de frescura e tal e cual.
que non chegou a publicar máis que 3 libros de poemas, non tivo tempo realmente. E en eses 3 libros de poemas nos ofrece a singularidade dunha voz que, por outra parte, ademais, anticipa algúns mecanismos, algunhas perspectivas do que foi, ou sigue sendo a poesía desde os 90, a voz de muller. Unha voz moi marcada, con esa inflexión de xénero e tal, que anticipa en gran medida ser Arias. Me aparece aí, pero que tampouco está publicado, pero que me apetece ahora lelo. En principio estaba dedicado para artistas, entre comillas, y dentro deles haberá que entender todo tipo de instalación na vida e de negarse a pelear. Un día, pois, tomando un café aquí co meu compañeiro de dinamización, pois comentou que había un vídeo do ano 88 onde aparecía a autora das letras galegas, Arias, e recitando con poetas da xeración dos 80, e pareceume unha idea moi interesante, claro, e entroume curiosidade por localizar ese vídeo. E pensamos, e por que non facemos algo semellante? Aquí no Salón de Actos, que vimos esa mesa, recordounos así, bueno, ten un valor así sentimental, facémolo aquí, pero, claro, por mor da pandemia e do aforo, pois non era posible. E a quen traíamos? Pois pensamos en Silvia Penas, e que, bueno, que alguén que atrae e que lles vai gustar, ou que vai gustar o alumnado, para facer algo, pois, dese estilo. Bueno, imos ir ao auditorio, o día 18, pois, ela vai ler poemas, interpretar, da autora. Disparoche con bala no corazón pequeno. E agardo que non saibas de mí xa nunca máis, se algo soubeches. Non repara na tua ausencia. Senón en que respires co mesmo aire mal das aceras. Quen, senón ti, debera entrar no sangue do inferno das fogueiras. Romper os dedos nos desexos e acordarnos que tras da risa están os farrapos de algún tempo mal pensado. Escolle la cadeira do instalado e sentes non quizais as camisas ensuciadas dunha miña fuga acelerada que en ti nace a volta ao máis pasado. Conxuraste o premio, así te afoguen xa os brazos dos sepulcados. Na sexia do teu verbo branco lenzo é prohibida a valentía.